Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro, a tertulia de Correo Televisión, que xa saben tamén poden seguir a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Hoxe toca analizar o discurso de investidura de Alberto Núñez Feijóo como presidente da Xunta. Na súa intervención esta mañá ante o Parlamento, moi criticada polos grupos da oposición, dicía que a solvencia de Galicia permitirá pasar da austeridade e o rigor ao crecemento, e dicía ademais que Galicia será a comunidade que menos axustes fará o ano que ven. Axustes que no caso de Cataluña chegarán no 2013 a lo menos os 4.000 millóns de euros. Despois de perder 12 deputados nas eleccións autonómicas do domingo, CiU prepárase, anuncia que vai iniciar conversas nas próximas horas con Esquerra Republicana e co PSC, e di que todo é negociable, pero que sí ou sí haberá consulta soberanista. Veremos en que queda ese asunto. De todo isto imos falar hoxe cos nosos convidados. Eles son Ramón García Argibay, que é informático, diplomado en Relacións Laborais e, como saben, concelleiro do Partido Popular en Ames. Que tal, Ramón? Hola, moi boas. Benvido un día máis. Moitas gracias. Saudamos tamén os dous sindicalistas que temos na mesa, a Xavier Carro, como saben, foi deputado do PSOE no Congreso e tamén senador. Que tal, Xavier? Benvido a nosa mesa de actualidade. Moito tempo sen vernos, así que nada, eu encantada. Igualmente. E saudamos tamén a Xa María Castro, como saben, foi secretario xeral de Comisións Obreiras de Galicia. Que tal, Xa María? Benvido un día máis. Hola, boa noite. Bueno, temos moitos temas que comentar. Empezamos falando da legislatura que arranca en Galicia. Hora e media durou o discurso de Alberto Núñez Feijóo desta mañá, un pleno que vai continuar os xoves, que a resposta das forzas parlamentarias. Dicía o líder do PPDG que nesta legislatura que comeza se vai volver falar de emprego, aínda que terá que haber unha transición económica de 2 anos na que haberá que traballar, e por salientar algunha das cuestións que dixo, comprometíase a empregar vivendas que estean baleiras ou que non estean adxudicadas para axudar as persoas afectadas polos desafiuzamentos. Lembraba tamén esa promesa de reducir o número de deputados e falaba de que haberá que estudar novas rebaixas nas subvencións a partidos políticos, a sindicatos e a patronal. Son algunhas das cousas, das moitas que dixo nesa hora e media. Para a oposición, no que houve este discurso foi moitas mentiras, moita manipulación, faltou sensibilidade social, e pro PPDG, isto un pouco o guión de sempre, non? Pro PPDG, foi un discurso próximo aos problemas dos cidadáns. Eu sei que vos estivestes tamén moi atentos ao que dicía Núñez Feijóo, así que pido vos unha valoración, se vos parece, comezando por Xa María Castro. Ti como viches o discurso de Feijóo? Un pouco o esperado? Para min, desde logo, respondeu bastante ao esperado. Foi un discurso, eu creo que ben construído, como ten por costume o señor Feijóo, e onde tocou toda unha serie de temas, pero destacou algunhas cousas. Destacou sobre todo, efectivamente, o da solvencia do seu goberno durante a legislatura anterior. A meu xuízo, foi bastante autocomplacente, o cal tamén era de esperar, e hai que dicir que normalmente casi se dá sempre cando fai unha exposición un expresidente de goberno. E logo é un discurso onde se fan unha serie de propostas relativas ao emprego, ao crecemento, á ordenación do territorio, que eu creo que son interesantes, pero que creo que habría que ver, en todo caso, con máis detalle. O principal problema que lle vexo é se é capaz de dar o xiro. Hasta agora foi todo o de ordenar as contas, control do déficit, ou polo menos foi unha gran parte, non digo que fora todo. Se pode pasar agora a outra fase, porque o gran problema que se sigue tendo en Galicia, como no resto do Estado, é o problema da situación do emprego, ou mellor dito, dos desempregados e da falta de emprego, e o problema de como volver á senda do crecemento. E aí é onde nos quedamos aínda un pouco orfos, polo menos, hasta que non se concreten máis as cousas, e me supoño que no propio debate que teñamos pasado mañán, estas cousas tamén aparecerán máis en forma de debate, tanto de réplica da oposición como da contestación. Comparten, Xavier, supoño que algo moito, non? Do apuntado por Xa María, imagino, non? Bueno, non moito. Eu creo que o que sí comparto que era un discurso previsible, non?
Ao fin e ao cabo, Feijóo veu a falar hoxe no seu discurso de investidura do mesmo que ven falando durante 4 anos. Mais política de austeridade, polo tanto, iso terá unhas consecuencias negativas para o empobrecimento de Galicia, pois sigue insistindo no control do déficit, e depois anuncia así, polo medio, algunhas medidas salpicando o discurso que a mí me parecen incluso algunha pouco seria, dada a seriedade dos problemas. Por exemplo, este tema da vivenda que ti comentabas, non? Claro, fala de colocar, de poñer a disposición dos desahuciados as vivendas sociais das que dispón a Xunta. O sea, as mesmas vivendas que antes, non unha vivenda máis, nin dúas máis, senón as mesmas, que estaban a disposición dos cidadáns, dinos que van a estar a disposición dos cidadáns, pero además dos desahuciados, o sea que tocan a menos as vivendas. Me parece que é unha, se non se concreta de outra forma, desde logo é unha medida bastante tal. E me parece, sobre todo, que o elemento central do seu discurso é, en primeiro lugar, o reconocimento de que a legislatura pasada foi unha legislatura perdida, porque fala de, vamos, e cito titulares de prensa neste sentido, fala de facer planes estratégicos, fala de poñer os alicerces sobre os que construir o futuro, non? E bueno, imagino que ese tipo de cousas se deben de facer na primeira legislatura, non? Colocar os cimentos sobre os que construir o futuro, non? Si levamos 4 anos e agora vamos a empezar a construir os cementos sobre os que construir o futuro, pois vai levar a este rapaz bastante tempo chegar a ese futuro, non? E despois, el mesmo reconoce que os anos 13 e 14 van a ser outros 2 anos perdidos tamén, porque afirma hoxe no seu discurso que serán anos tamén de axustes, e anos onde non haberá crecemento económico e que a recuperación empezará no ano 15. Bueno, pois esperemos que o ano 15, como é la niña bonita, e estamos cerca das datas da lotería, pois que nos toque efectivamente volver a sendo do crecimento, pero desde logo non coas ferramentas que o presidente anuncia. Fala, por exemplo, de un fondo para o crecimento. Bueno, estes fondos xa existen desde o ano 98, firmámonos xa María Castro Maseo cando estábamos en UGT Comisións co presidente Fragas. Chámase Fondo Adiante, Fondo Emprende, e firmáronse daquela con 1.000 millóns de pesetas de presuposto, pois deben de ter agora pouco máis, e desde logo o que non se fai desde a Xunta é utilizalos, non? Pero me parece que ferramentas hainas, o que non hai interés en poñer en marcha políticas de crecimento. Bueno, pois non está mal para comezar. A ver a análise que fai Ramón, que esa sí que vai ser ben distinta. Sí, vai ser distinta. Coincido con xa en que o discurso estuvo moi ben artellado. Ademais, dou pinceladas moi claras de como foi a primeira legislatura, onde se sentaron as bases, e iso foi o que a xente entendeu de sempre. A primeira legislatura do goberno de Feijóo foi sentar as bases para empezar a crecer. E dixo un dato moi claro, entre algúns deles, dixo que non vai haber ningún recorte máis. Por lo tanto, nós estamos adiantándonos ao resto das comunidades autónomas, como sempre dixo Feijóo que iba a facer, e, por lo tanto, xa non vai haber máis recortes. Dixo tamén moi claramente que ese ano 13 e 14 van a ser anos onde se van a continuar sin sobrepasar o teito de gasto, por lo tanto, é unha cuestión a ter en conta de feito a crear esa confianza, e dixo claramente que despois do ano 14 comenzará a senda do crecemento. Por lo tanto, creo que unha vez máis o presidente non enganou a nadie, está dicindo cal é a realidade, non vende fume de ningún tipo, fai unha bandeira moi importante, como non pode ser de outra maneira, do crecemento e do emprego, di que esta legislatura ten que ser a legislatura do emprego, e, por lo tanto, esa sangría en postos de traballo que estaba a acontecer en toda España, en Galicia, tamén hai que parala. E ese vai ser un dos obxectivos do presidente Feijóo e do seu goberno. Tamén fala moi claramente das novas medidas que se van a tomar, por lo tanto, o tema do parque inmobiliario é unha novedade, ainda que, bueno, evidentemente existían xa pisos de protección, pero tal e como se deduce do seu discurso, parece que lle vai a dar un tinte totalmente distinto, que vai a ter unha especial sensibilidade, xa que o acusaban de falta de sensibilidade, vai a ter unha especial sensibilidade con ese sector da población que está a sufrir os desahucios.
e o discurso, en definitiva, senta as bases de cal vai a ser a programática do goberno e moi claramente vai apostar, desde o meu punto de vista e despois de ver o que dixo no debate, porque sea a legislatura do crecemento e do emprego. Evidentemente non vai ser inmediato, non vai ser no ano 13, pero fala que a partir do ano 14 e o 15 si xa se vai a notar ese crecemento e polo menos empezar a crear postos de traballo. De aí tamén que falara dese fondo de financiación para novos proxectos e para a xente nova e para estructurar un pouquiño máis o crecemento do mercado laboral en Galicia que tanta falta nos fai. Non sei se Xavier ou Xamaría queren apuntar algo fío do que dicía Ramón, algunha cousa que querades matizar ou... Eu insisto que a mí me parece que é bastante inconsistente. En primeiro lugar, mentras que a parte do discurso que se dedica ao tema da austeridade pois sí que ten datos moi concretos, non? Desde o meu punto de vista, cousas espurias que non van a resolver o déficit, como pode ser a reducción de subvencións a partidos políticos ou sindicatos, que xa están nos niveles moi pequenos, ou outro tipo de medidas. Sin embargo, a parte onde se fala do crecemento, son todo ideas, intencións, pero non hai nada concreto. E hai algunha cousa curiosa, por exemplo, fala no seu discurso de que impulsará as políticas sectoriales e fala de que impulsará varios planes estratégicos en sectores determinados, non? Bueno, e fala concretamente un plan para o turismo, un plan para o sector audiovisual e un plan de protección dos cascos históricos. Non? Home, curiosas eleccións, cando na tribuna de invitados estaba o sector leiteiro con un problema tan grave como o sector naval, onde eu estou traballando, pois está cos problemas que está, non? Pois parece que de desenvolver planes sectoriales parece que quizás sin decir en absoluto sin despreciar a ningún sector en absoluto, pero parece que serían outros os que merecerían unha atención prioritaria, non? E despois, claro, é que cando fala deste tema do fondo de crecemento, é necesario planificar el territorio e os sectores productivos, así como unha planificación que asegure la educación e os servicios públicos. Bueno, estamos falando dunha planificación, entendo que a longo plazo, pero desto xa se fixo ao principio da legislatura anterior. Non recordades aquel plan que presentara Feijóo para non sei se 10 anos ou 15 anos? Eso está feito xa. Entón, onde están os resultados desa planificación que se fixo ao principio da legislatura? O que dá a impresión é que o que hai unha improvisación ou máis ben que, como se trata dun presidente que simplemente vai a facer o que lle manda Rajoy desde Madrid, pois estará un pouco á espera do que lle vayan dicindo e por eso non quere quizás alcanzar compromisos moi importantes. Depois fala, por exemplo, de propón un pacto polo rural, pois, bueno, está moi ben, moi necesario, pero, bueno, unha das primeiras medidas que adoptou na legislatura anterior foi cargarse o Banco de Terras, que era unha iniciativa do goberno de Touriño moi necesaria para un agro galego pois condenado polo minifundismo, non? Parece que, desde logo, nin a orientación estratégica que hoxe planteou, nin as medidas concretas, desde logo, non supoñen ninguna esperanza para Galicia. A ver, Xamaría ou Ramón? Sí, vamos, eu penso que é verdade que o do crecemento e o do emprego está formulado de forma moi xenérica e entonces que eso pois debería levar a unha maior concreción en todo caso despois, non? Porque é verdade, claro, quen non vai a depender que hai que crear emprego e quen non vai a defender que vai haber crecemento, eso seguramente o dirá todo o mundo e entonces agora queda ver os pasos concretos que se dan, non? E logo hai algunhas cousas, así como en algunhas, pois, eu creo que se pode edulcorar a situación ou ser moi xenérica, a mí me parece que hai outras que están ausentes. Unha, por exemplo, se vai a recuperar, ou intentalo, polo menos, un certo consenso en relación co problema do idioma, da lingua. Ese é un interrogante que está aí. Se vai
a intentar facer unha reforma do estatuto para buscar tamén un consenso maior e modernizalo, eso tampouco está, non? E depois en outras cuestións de tipo territorial, Xavier mencionaba fai un momento do rural, donde efectivamente a mí tamén me gustaría unha maior concreción, non? Pero hai outros temas tamén, como, por exemplo, pois a ordenación territorial, de facer unha ordenación territorial distinta, onde tamén me gustaría chegar a niveles maiores de concreción, o mismo que na propia reforma tamén da administración, onde se fai referencia a que hai que coordinar os concellos, tamén deixando paso a que poda existir a fusión, pero me parece unha cousa tan débil que pode quedar en meras palabras e logo non pasarse á práctica e quedar como unha formulación que logo queda aí e non se dá ningún paso, non? Por non decir que non se falou nada tampouco das diputacións, non, no tema territorial, pero bueno, é un tema que pasa montón de veces, non? A ver, Ramón. Sí, bueno, creo que as lecturas son totalmente distintas e creo que o goberno de Feijóo que está apostando pola continuidade, por lo tanto, esos 4 anos onde se sentaron as bases de que falábamos antes, ahora teñen que ter a súa proxección, por exemplo. Teñen a súa protección co ese plan de racionalización da administración pública que se puxo nese momento en marcha e que supuxo un aforro de 25 millóns de euros. Por lo tanto, el mencionou tamén esta mañán que iba a seguir nesa línea e que iba a continuar con ese aforro. Por lo tanto, medidas concretas sí as hai. El falou do agro e das políticas gandeiras que hai que levar a cabo e, de feito, fixo alusión a esas políticas que, desde logo, son imprescindibles. E é unha aposta clara polo noso agro e polos nosos gandeiros, donde dixo, ademais, que é un sector básico na creación de emprego e incluso na productividade e no aumento do PIB de Galicia. Por lo tanto, sí fala de medidas concretas e claras. Fixo tamén unha mención específica a FEGAM e aos concellos para racionalizar a administración e pideu o consenso en torno a FEGAM tamén, onde están representados todos os grupos políticos, onde están representados todos os partidos, onde haxa unha racionalización desa política de políticas nas administracións locais. Por lo tanto, tamén fixo referencia a eso. Evidentemente non falou, ou non lle escoitei falar do revisión do estatuto, porque creo que non son os momentos que tocan de falar ahora mesmo. Ahora mesmo a xente de Galicia o que nos importa é a creación de emprego e as políticas de inversión, por exemplo, políticas de inversión que está levando a cabo ca negociación con Pemex, por exemplo, que tanto se puxo en dúbida e que están aí, e que é un futuro inmediato que vai a traer para Galicia unha serie de postos de traballo e de riqueza. Por lo tanto, eu creo que está claramente apostando por unha política de continuidade que lle dou bons resultados, que nos colocou a vanguardia no resto de España con respecto ao resto das comunidades autónomas e sí está poñendo medidas moi concretas e moi claras e falamos sobre todo da creación de emprego, que eso é do que se trata. Por lo tanto, a solvencia que tanto falamos do goberno galego e de Galicia, agora ten que empezar a dar os seus froitos e, evidentemente, ten o seu recorrido. Para nada foi unha legislatura perdida que se facía referencia antes, para nada se rachou con ningún sistema anterior, o que se fixo foi axustar o que se tiña que axustar e, desde logo, poñer esas bases tan necesarias para que se empece a crecer dunha vez por todo e a crear emprego. Que, en definitiva, creo que todos os partidos coincidimos e todas as persoas coincidimos é que é o primeiro problema e o principal do noso país, que é a creación de emprego. Unha vez que hai emprego, o resto ven moito máis fácil. E o complicado é eso, a creación de emprego. Non sei se vai querer apuntar algo, ou senón eu quero preguntarvos, bueno, moi brevemente, pero bueno, quero preguntarvos por como vedes o comezo da legislatura, empezou tamén con algunha polémica, non? Primeiro, esa polémica pola composición da mesa da Cámara, que encheu tamén, deu moitos titulares nos xornais, logo esas queixas de Beiras e de Alternativa Galega de Esquerda, porque dicía que os estaban tratando como intrusos, non? Porque non lles daban o espazo que precisaban para traballar e o que tiñan dereito como terceira forza parlamentaria. Bueno, empeza a legislatura, non? Parece que vai estar animada e quería preguntarvos, bueno, pois se credes que hai se hai risco de que o debate quede polarizado entre Feijóo e Beiras e pase o mellor inadvertido o traballo que fagan PSDG e BNG. Bueno, son varias cuestións, así que pido vos esforzo de concisión, porque temos como sempre pouco tempo. Bueno, Xavier, por exemplo, que quería igual apuntar algo sobre Pemex, imagino, non sei se ia por aí ou non. Vamos a ver, en relación a isto que preguntas, por seguir o orden... Todos con brevidade, para que nos dé a tempo a falar de varias cuestións. Que ti mandas cuestións. que para ser esa moderadora. En relación a isto, eu creo que, bueno, pues son as
polémicas normais, e estou convencido de que finalmente no Parlamento todos os grupos parlamentarios terán o seu espacio, e non creo, vamos, non lle dou a eso maior importancia. O que sí me parece relevante é que, claro, desde o punto de vista cualitativo, non? Pois efectivamente a candidatura de Beiras alcanza un resultado moi importante nestas últimas eleccións autonómicas, pero claro, ao final ten 9 diputados e o Partido Socialista ten 18. E nun sistema parlamentario, cando vamos ás matemáticas e vamos ás proporcións, pois as cousas salen como salen. E, efectivamente, o Partido Socialista, con 18 diputados, pois é a segunda forza política que duplica a forza seguinte. Por lo tanto, pois eso ten o seu reflexo na composición dos órganos do Parlamento, lóxicamente, non? Polo que eu sei, que non me corresponde a min agora tomar esa decisión, pero polo que eu sei, pois o Partido Socialista estaba en disposición de ceder un posto na mesa sempre que o PP cedera outro. Me parece lóxico, non? Se o que ten menos cede un, pois o que ten máis debería de ceder outro e dar entrada ás outras dúas forzas que quedan fora da mesa do Parlamento. Me parece que sería millor, que houbera sido millor para a legislatura que eso fora así, pero bueno, eu tamén entendo, aínda que non comparta, pero entendo que o Partido Popular pois queira manter a maioría absoluta na mesa, porque a mesa ao final... Quer dicir que o PSDG non faría, non? Estando na súa situación. Na legislatura de Zapatero o PSOE non fixo. O PSOE sempre mantuvo minoría, nas dúas legislaturas de Zapatero estuvemos en minoría na mesa, porque cedimos postos a outras forzas políticas, concretamente a CIO e PNV. Non? Por tanto, me parece que ese é un exercicio democrático que se debe de facer. Non? O Partido Popular en Galicia non quixo facer, está no seu dereito, non ten obligación de facelo, pero eu creo que sí sería un exercicio bastante democrático telo feito. Non? A ver, Xa María e Ramón, sobre o que estamos falando. A mí me parece que o resultado das eleccións, pois, indudablemente, ten que ter un reflexo no reparto dos despachos, por suposto, e tamén na composición da mesa. Non? O do reparto dos despachos, bueno, eu agardo que quede nada máis nun rifirrafe e que finalmente quede nunha solución satisfactoria, non? Entonces, bueno, eu creo que... Ten 10 metros cargados máis que o Bloque, o parecer Alternativa Galega de Esquerda. Non, por iso, se finalmente ten máis, me parece xusto, porque ten máis representación. Pero o Ciudadán pode dicir, pero isto que importa? Pode ser tamén, non? Bueno, pero eu penso que si ten a súa importancia, e eu creo que ten máis o da mesa, e eu vou dicir, como teño manifestado xa outras veces, a mí me parece que na mesa do Parlamento, a pesar do que decía Xavier da xenerosidade no seu momento do PSOE, a xenerosidade sempre son de agradecer, non, pero eu creo que quen ten maioría absoluta no Parlamento tamén o debe ter na mesa. Outra cousa é que deben ter representación todos os grupos que hai aí, porque na mesa se toman decisións e tamén se canaliza información, e a mí me parece que se hai dous grupos que teñen unha representación importante, xa sei que hai xente que di, bueno, e se en vez de dous grupos máis foran 10, non, é que se foran tantos xa non formarían cada un grupo, senón que irían ao grupo mixto, moitos deles, e habría unha solución. Eu creo que habería unha fórmula, ben sexa, elevando o número de parlamentarios, ou dando un voto ponderado, ou incluso deixar entrar algunha forza con voz, pero sin voto, distinta da que se fixo e máis satisfactoria. Cando sean 61 diputados, serán todos do PP na mesa. Bueno, espero que non. Eu espero que non cheguen a ser uns 61 diputados tampouco. Bueno, Xa María di que non, pero bueno, Feijóo xa dicía que sí, a ver. Que buscaría o consenso cas forzas políticas, ademais. Por lo tanto, eso será algo que terán que falar no seu momento, pero en calquer caso, se extrapolamos os resultados ca actual número de diputados a 61, o resultado sería exactamente o mesmo, non se desvirtuaría absolutamente nada do resultado, por lo tanto, o debate aí creo que non hai moito que ir. En canto da mesa, pois a legislación é a que é, a norma é a que é, e, bueno, eu creo que está perfectamente representada e están todos os grupos representados tal e como está funcionando a norma do Parlamento, por lo tanto, non hai moito máis que dicir ao respecto. En canto o tema dos despachos, bueno, pois é unha cousa de Beiras. Beiras apareceu
e Beiras pois empezou a reclamar eso. Creo que este debate non lle interesa máis a xente da anécdota en canto é unha cousa de Beiras máis a maiores, que vai a protagonizar moita seguro que durante estes 4 anos, e, bueno, es quedarase como unha anécdota. A realidade é que, ao final, todo o mundo, como ten que ser, vai ter un espacio para poder traballar e facer a súa función de oposición como non pode ser de outra maneira. A ver, Xavier, non sei que Eu quería dicir unha cosa en relación a este tema dos consensos, porque sí que é verdad que Feijóo no discurso de hoxe ofreceu moitos consensos, o cual está ben, e creo que iso é quizás un detalle positivo do seu discurso. E creo que, se o dice en serio, e eu espero que o diga en serio, será porque é consciente de que ao final o Partido Popular ten maioría absoluta no Parlamento, derivado dos resultados electorales, donde o Partido Popular tamén perde 130.000 votos e donde as forzas que están sentadas na oposición suman máis votos que o Partido Popular. E o Partido Popular non suma máis do 25% dos votos do censo electoral. Por lo tanto, ten maioría absoluta en base a un sistema electoral que democráticamente nos dotamos del no seu día, pero imagino que o Partido Popular e o presidente Feijóo será consciente de que a situación é esta, non? E, polo tanto, me parece que si é certo o que dice que quere gobernar para todos, que o dice ele e dicen todos, pero ele tamén o dixo, pois eu creo que sería un bon síntoma, efectivamente, que empezara esta legislatura propoñendo consensos e intentando traballar neles, e non como empezou a anterior, desfacendo consensos que estaban feitos, como, por exemplo, no tema da lingua, como decía antes Xan María. Eu creo que, además, agora ten a ocasión moi fácil e moi sencilla. Acaba de haber unha sentencia que claramente rexeita os dous aspectos máis polémicos da norma que sobre a lingua sacou o PP, e creo que é o momento, porque é o inicio da legislatura, e é o momento pola sentencia de que corrixa o decreto do galego e volva á situación anterior, que era unha situación de consenso entre o goberno de Fraga e o PSOE e o Bloque de entonces, e me parece que eso sí que sería quizás un bon síntoma para iniciar a legislatura, xunto con os outros consensos que ofreceu, que me parece que sería bon traballar neles. E que cambio o Conselleiro de Educación tamén? Bueno, eu aí xa non... Por falar algo do goberno, digo. Me importan máis as políticas que as persoas. Con brevidade, sí, Xan María e Ramón me pedía tamén. Eu estou de acordo, como decía Ramón, que a norma é esa, ¿no? Pero deberíamos tamén estar de acordo en que as normas pódense cambiar e débense cambiar cando é conveniente cambialas, ¿no? E me parece que en este caso que era conveniente cambialo. O mismo que se cambian outras veces, me parece que esta vez deixar a 16 parlamentarios fora da mesa, eu penso que non é bom, pero nin siquiera para quen ten a maioría me dá a impresión, non? E logo outra cousa, a mí me parece que era unha oportunidade, non, da lingua, o do estatuto tampouco o veías conveniente, non? Oportuno, non habitual. Non é o momento máis adecuado, non digo que non sexa conveniente. A mí me parece que o da lingua, non só tendo en conta esa sentencia, sino que parece que amainaron un pouco máis as cousas a pesar deste fallo, pois eu creo que era un momento para recuperar un consenso que xa houbo en outro momento, e ademais que sería un consenso que eu creo que podía apoiar casi todo o mundo, e só quedarían fora se cadra dous posicións extremas. E cando digo dúas posicións extremas, é que as hai nos dous lados, as hai nos dous lados. Extraparlamentarias, apunta Xavier. A ver, Ramón. É curioso que cando goberna o PP, cando se fala, pois, o mellor de que hai que cambiar as normas e que, bueno, é curioso. É curioso que sigamos intentando facer do galego un problema cando, no seu momento, si o foi, cando gobernou o bipartito era un grave problema, e estaba así, e foi unha das causas pola que o bipartito, entre outras moitas, perdeu as eleccións ou non conseguiu renovar esa maioría conxunta. E é curioso que ahora mesmo que non hai ningún problema co galego se intente outra vez volver a retroceder. Bueno, eu creo que iso é un error descomunal por parte da xente que o interpreta así. En Galicia non hai ningún problema con os idioma, por suerte. Non hai ningún problema con os idiomas. Acabo de dicir un tribunal, que hai un problema. No, o tribunal, as sentencias hai que lelas... Ilegalidade. No, de ilegalidade non. As sentencias hai que lelas ben e hai que interpretar. Claro, sí, as sentencias. E a sentencia non di nada en contra do sistema do galego. A sentencia interpreta
que, por exemplo, o sistema de votación ou de elección o pon en cuestión, Foi un dos elementos centrales da polémica. Pero que é distinto, non é o mesmo. As formas moitas veces non teñen que ver co fondo. E a realidade no noso país é que co idioma non hai ningún problema. No seu momento hubo, e chegou o goberno de Feijóo e acabou con ese problema. E a xente ahora está totalmente tranquila con eso. Houve unha movilización moi importante durante o goberno de Feijóo, polo tanto, indicativo de que había un problema que provocou o goberno de Feijóo. Non había ningún problema, todo o contrario. Agora, en vez de impoñerse unha lingua... Feijóo inventouse un problema porque veu un día a Rosa Díez nunha manifestación en Vigo e tuvolle medo. Pensou que naquelas eleccións o PP iba a perder votos pola dereita, por ese lado, e entón apuntouse a esta xente de Galicia bilingüe e de todo este rollo e sacou un decreto que está en contra precisamente dese consenso que existeu sempre en Galicia. Por certo, un consenso proposto por Manuel Fraga. Se volvemos á norma de Manuel Fraga, firmamos debaixo. Quen rompeu esa norma do consenso de Manuel Fraga precisamente foi o bipartito co Real Decreto Bueno, non teño tempo, eu sinto, pero teño que facer... Eu nada máis quero dicir unha cousa, que eu estou de acordo con que houve un problema, pero me parece que houve sempre co galego, entre outras cousas, porque o galego estaba aquí discriminado. Aquí había moita xente falante en galego e éramos todos analfabetos en galego. Se iso non é un problema, xa sei que Ramón se refería a problemas causados... A lei de normalización lingüística máis importante aprobada no Parlamento galego foi a iniciativa de Fraga, un goberno do Partido Popular. Por tanto, eu non vexo onde está a diferencia. Foi o consenso que rompeu. Agora chegou, no seu momento, o bipartito e rachou ese consenso. Na pausa seguimos con ese asunto entre nós e a volta dun pequeno descanso ou de sempre no Faladoiro, analizamos os resultados electorais en Cataluña, que tamén é outro tema da xornada. Así que nada, pequeno descanso, volvemos de contado.